Tan só 20 minutos despois de que os nenos entraran no centro, a xornada invernal de vento e chuvia transformouse nun auténtico pesadelo. O tornado durou apenas uns segundos, tempo suficiente para desencadear unha escena nunca antes vivida no colexio de Noalla. De repente, en cuestión de segundos, de 10-15 segundos, pois empezou a ventear fortísimo, a caer auga por todos os lados. Os que estábamos nestas aulas que dan cara ao mar, incluso se nublou completamente todo, que non se vía nada. Víanse tellas voando, ramas voando, todo voando, pero foi cuestión de 15 segundos. Mañá venres o centro vai permanecer coas súas clases suspendidas mentres os operarios continúan arranxando os danos. Se de hoxe en 3 días as incidencias non quedarán resoltas, estáse a valorar a posibilidade de que o luns o centro si abra as súas portas, delimitando as zonas de acceso ás instalacións para garantir así a seguridade dos nenos. Esta mañá, responsables da Xunta avaliaban a situación tras o paso do fenómeno meteorolóxico. Os danos son moitos, tanto no colexio como no pabillón polideportivo situado no recinto. Ademais, hai que sumar os danos provocados pola pasarela de madeira do Paseo da Lanzada, que ao saír voando acabou rompendo o valado do colexio. No solamente el vallado cedió, sino que la pasarela, lógicamente, una gran parte de la pasarela, pues llegó prácticamente hasta las inmediaciones del colegio. De hecho, una de las estacas de los puntones rebotó incluso en una de las paredes. O tornado cebouse especialmente co tellado do colexio, tanto que hoxe o patio era un auténtico campo de minas de anacos de tella. Es un poco ahora mismo lo más preocupante, más que nada por cuestiones de seguridad. Os operarios tamén traballaron arreo hoxe no Paseo da Lanzada despois de que onte se levantase por terceira vez en menos dun ano. Polo de agora, as tarefas estánse a centrar na retirada do treito afectado para evitar posibles novos contratempos no futuro.